Ola, bo día, instrumento número 44. Vedes, non? Dice unha flauta. Sí, pero unha flauta moitísimo máis pequena que a flauta escolar habitual, verdad? Fixadevos. Esta flauta é un sopranino. É dicir, a flauta escolar, esta normal, ten flautas máis pequenas e tamén hai flautas maiores. Se é máis pequena, os dedos son máis pretos uns dos outros, o sonido é moitísimo máis agudo, como vedes, e chamas así, flauta sopranino. Hai moita literatura para flauta, barroca e demais, con varias flautas, e é un instrumento que ten a súa importancia e a súa propia música, que se pode utilizar, por suposto, para calquer música. Isto que vos toquei era o Scarborough Fair, que é popularizado por Simon and Garfunkel nos anos 60, que é unha melodía medieval inglesa, que tamén versionou Luarna Lubre chamándolle Romeiro o Lonxe. Pois con este son da sopranino vos deixo. Que teñades un bo día e falta menos xa.